Aprende a nadar, compañeira. Aprende a nadar, compañeiro. Que a marea se vai levantar. Que a marea se vai levantar. Que a liberdade está a pasar por aquí. Que a liberdade está a pasar por aquí. Que a liberdade está a pasar por aquí. Marea alta, marea alta, marea alta. O 25 xogámonos o futuro. Hai marea, hai marea, hai marea e media. Todo, hai marea, moita forza. Vamos a construir este país para todos e todas, ca justiza social que necesitamos. Hai marea alta, que aprendan a nadar os señores e as señoras do Partido Popular, porque hai marea alta. Nós creemos que debemos de comportarnos como unha gran familia na que non deixemos a ninguén atrás. Ninguén bota xente da casa cando non chega. Se non chega, repártese mellor. E iso é a xustiza social que queremos levar ao goberno galego a partir do día 25. Hai que redistribuir para igualar a xustiza social e igualdade de oportunidades. E non todo o mundo parte cas mesmas ventaxas, non todo o mundo parte cas mesmas oportunidades. Por eso, a función dun goberno é a xustiza social, é darlle a todo o mundo as mesmas oportunidades para que se poden desenvolver con dignidade na vida. Que a liberdade está a pasar por aquí. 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 Queremos recuperar para todas e todos vós o goberno, queremos recuperar para todas e todos vós a dignidade, non vos rindades, venceremos nós, hai marea!